Bloque Nacionalista Galego e Partido Socialista sacaron adiante a súa proposta de organización. As dúas formacións configurarán un goberno de coalición, o que lles permitirá unha estabilidade para poder gobernar e sacar adiante os seus proxectos de goberno, ou contar con 10 dos 17 discos que conta a Corporación Municipal. En canto ás dedicacións, haberá dúas exclusivas para o alcalde Adolfo Muiños, que percibirá uns 45.000 euros brutos ao ano, cunha suba duns 4.000 euros respecto ao anterior mandato, e outra para a tenente de alcalde, Mari Carmen Figueira, que cobrará uns 39.000 euros. A maiores haberá 3 dedicacións parciais para Adelina Cés, Xusto Ordóñez e Adriano Ordóñez, que se repartirán entre os tres uns 39.000 euros. A oposición mostrou o seu rexeitamento a este punto ao consideralo excesivo. Dende o equipo de goberno insistiron en que están lonxe das 5 dedicacións exclusivas e as 2 eventuais ás que poderían acollerse en base á lei, como si fan noutros concellos veciños. Na sesión tamén se acordou a periodicidade dos plenos, que seguirá a ser mensual.